Este é Hernán, acompañado de parte do persoal sanitario que o coidou durante o mes que estivo ingresado na unidade de críticos do Hospital de Ourense. Os seus 48 anos, a COVID provocoulle unha neumonía bilateral. Estivo intubado e, cando parecía que todo ía mellor, sufriu unha recaída. Agora, a dous días de abandonar o hospital e reencontrarse coa súa muller e os seus 8 fillos, quixo compartir connosco a cara máis dura do coronavirus, o día a día dun paciente ingresado durante un mes nunha unidade de cuidados intensivos. Que tal? Moi boas tardes. É unha das facianas máis duras desta enfermidade, a vida dentro da UCI. A día de hoxe son 32 os enfermos galegos ingresados en cuidados intensivos. Unha cifra que contrasta coa do pico desta terceira vaga, cando os enfermos críticos eran máis de 250. De feito, Galicia non tiña un número tan baixo de hospitalizados por coronavirus dende o mes de setembro. Especial mención merece o caso concreto da área sanitaria de Ferrol, que hoxe ten a súa UCI baleiras de enfermos de COVID. Este sábado volven descender os casos de coronavirus activos en Galicia, a pesar de que o número de novos contagios está novamente por riba dos 150. A vacinación a domicilio comezará a semana que ven en toda Galicia. Xa se fixo unha proba piloto na Coruña, con 200 persoas con problemas de mobilidade. Ademais deste colectivo e dos maiores de 80 anos, a Xunta pretende seguir coa vacinación dos traballadores esenciais que a partir de Semana Santa xa incluirá as persoas de 55 a 65 anos. O presidente da Xunta chama a responsabilidade e a prudencia nas vacacións de Semana Santa. Feijóo insiste na necesidade de cumprir coas recomendacións. Para pedir aos cidadáns que sigamos así, sendo respetuosos e responsables, que nunca nos vamos a arrepentir de non facer cousas durante a Semana Santa, porque o objetivo é poder disfrutar un verán con maior intensidade e, por suposto, garantir unha próxima Semana Santa do ano 22 en normalidade. Dous destinos por excelencia da Semana Santa galega, Baiona e Sanxenxo, arrancaron esta campaña no nivel alto de restriccións. Ambos os dous concellos están abertos aos visitantes, pero o interior de bares e restaurantes permanece pechado. Só poden atender nas terrazas, reducidas á metade. Nunha e noutra vila, a imaxe era hoxe moi diferente á de anos anteriores á pandemia. Con Galicia pechada perimetralmente, son moitos os galegos que apostaron por redescubrir os atractivos turísticos da nosa comunidade. Sen aglomeracións e con bo tempo, as Illas Cíes, a Praia das Catedrais ou a Ribeira Sacra amosan unha postal diferente a quen xa as coñecía e impresionan aqueles que aínda non se decidiran a visitar unha destas fermosas paisaxes. E por quinto día continúa pechado o canal de Suez. Os traballos para reflotalo porta contedores e Berguiven continúan este sábado. Detrás agardan para cruzar máis de 270 barcos. As perdas económicas son millonarias e algunhas navieiras xa comezaron a desviar os seus buques a través da ruta que rodea África.